Grazas, Gonzalo, pola presentación. Gonzalo Navaza, por certo, está a dirixir unha tese que estou a facer, e grazas á Real Academia Galega por convidarme, porque estou encantada de estar aquí. Vou a falar, sobre todo, do traballo de campo, da recollida de nomes no terreo. Todo o que vou a contar baséase na miña experiencia persoal, recollendo nomes na Illa da Arousa nos últimos 3 anos. En principio, hai que sinalar que, tendo xa a onomástica galega bastante tradición e bastante bibliografía, a talasonimia está escasamente desenvolvida. Temos algúns fitos de referencia, o libro de Xosé Lois Vilar, artigos soltos, pero realmente é un campo que está pendente de desenvolver, moi fragmentado, contamos con estudos de sitios dispersos, e cabe preguntarse que pasou coa talasonimia e cos nomes do mar en Galicia, porque tendo tanta riqueza, ninguén se puxo a investigala. Hai varias explicacións, xa se falaron aquí de algunhas, pois o mar non está parcelado en lugares que se compran e se venden, non son agros, non son terras para aparecer nos censos e nos catastros, polo tanto, carecemos de fontes históricas. Por outra parte, existen algúns mapas relevantes do 17 en diante, pero están deseñados para as grandes rutas de navegación. Entón, a escala doméstica das pedriñas da nosa ría, moita non aparece nos mapas, vale? Por unha cuestión de escala e por falta de interese. E, por outra parte, quizáis tamén hai algo de prexuízo non a hora de estudar a talasonimia, pois falamos dunha microtoponimia, de nomes non normalizados e de un traballo traballoso, vaya a redundancia, porque hai que ir a falar coa xente e non é facilmente estudado desde a casa, vale, con fontes históricas. Polo tanto, neste contexto, no que nos faltan fontes e no que non está recollida a talasonimia, é urxente iniciar un traballo de campo global en toda Galicia. O obxectivo ten que ser rexistrar todos esos nomes que nunca se puxeron antes por escrito por varias razóns, porque desde o punto de vista lingüístico é interesantísimo, pero tamén etnográfico, histórico e cultural. A talasonimia ten moito que achegarlle á lingüística galega sobre novo léxico que non está recollido, sobre procedementos de formación de palabras, sobre sustratos lingüísticos. É urxente acceder a este caudal. O que sí, o traballo de campo exixe unha preparación e unha investigación previa. E diso é do que vou falar agora, vale? Antes de botarse o traballo de campo, hai que coñecer as propias características da nosa talasonimia, non? Dos nomes do mar en Galicia. Unha delas é o polimorfismo, o que falábamos, pois o mesmo accidente vai a ter nomes diferentes segundo a procedencia dos falantes. Por exemplo, esta foto está sacada no sur de Carreirón, e o Concajado, e máis alaxe de Concajado, o nome fai referencia, por certo, aos excrementos dos paxaros, é un nome recorrente, vale, na costa galega vai haber cons merdeiros, vai haber cons brancos tamén por eses excrementos, e os da Arousa chamanlle Concajado, e os de Cambados, que están ao fondo, chamanlle Mesa de Com. Este polimorfismo, é dicir, moitas formas para o mesmo nome, é habitual, é unha riqueza, pero a hora de conformar un corpus dun lugar, hai que ter cuidado e hai que asumir, hai que deixar clara a perspectiva xeográfica da que se fala. É dicir, eu estou facendo o corpus de talasónimos da Illa da Arousa, pois eu creo que os que teñen que ter prioridade son os propios falantes nativos da Illa da Arousa. É dicir, o territorio nomeado debe terse en conta desde a perspectiva das propias comunidades que nomearon o seu territorio. Que hai un con que pertence a varias esferas, a varias comunidades, pois poñemos os distintos nomes e dicimos a cal pertence cada un. Pero é importante ter en conta as comunidades locais a hora de fixar o seu corpus, porque senón acabase normalizando e difundindo topónimos que non responden á experiencia dos falantes. Este é un fragmento da Illa da Arousa, o sur, o Parque de Carreirón, é un mapa da Confederación Hidrográfica do ano 1909. Vedes que pon, non teño para sinalar, pero aí nesa abra pon Porto Grande, despois pon Porto Pequeño,
Porto Grande, Porto Pequeño, Porto das Mulleres. Na Arousa non lle chamamos así a estas praias, hai unha nomenclatura común, este é a Lameira, este é Lontreira, aquí as Margaritas, pero na cartografía, a partir deste mapa, difundiuse esta nomenclatura. Por que? Porque o cartógrafo probablemente consultou a mariñeiros do Grove, porque o Grove estaría aquí ao sur, na ría, e, efectivamente, pois, a xente do Grove viña a Carreirón a coller pedra, aquí había moitas canteiras, viñan en barco, a extraer pedra, a levala para a construcción, tamén viñan desde Cambados, e as mulleres do Grove viñan a esta zona, que nós temos unha praia que se chama As Margaritas, é un castelanismo, pero son unha especie de cunchiñas que son moi apreciadas na decoración, e as mulleres do Grove, as colareiras, viñan a esta zona a buscar cunchiñas para facer colares para venderllos aos turistas na Illa da Toxa. Entón, iso explica que haxa un Porto Grande, un Porto Pequeno e un Porto das Mulleres porque son os portos do Grove. Son nomes lexítimos igual de interesantes? Claro que sí, pero se eu vou a conformar o corpus da talasonimia da Arousa, é importante que poña os nomes da Arousa e despois tamén podo poñer os outros e indicar a que comunidades pertencen. Vale. Despois, cando imos estudar a talasonimia, as fronteiras son difusas. Por exemplo, en terra é moi habitual utilizar como unidade de estudo, como obxecto de estudo, o concello. A propia Real Academia Galega ten unha colección que está continuamente en marcha dedicada aos concellos. Terra nomeada e cada libro é dun concello. Outra unidade típica é a parroquia. Por exemplo, na pioneira colección da Universidade de Vigo, toponimia do Val de Fragoso, utilízase a parroquia, pero no mar non é tan fácil. O acoutamento non se ten as divisións administrativas. Se eu estou recollendo topónimos e nomes de pedras, de puntas na Arousa, vanme sair nomes de Cambados, nomes do Grove, nomes de Ribeira, de Rianxo. Por que? Porque a Ría da Arousa é un espazo propio de seu. Entón, imos ter diferentes concellos implicados, incluso no caso da Ría da Arousa, o norte é da provincia da Coruña e o sur da provincia de Pontevedra. Que facemos con estes topónimos? Poñémolos? Eu creo que sí, porque razóns culturais e históricas xustifican a inclusión desos talasónimos nun corpus da Illa da Arousa, porque un mariñeiro da Arousa domina a talasonimia da ría do norte da ría tamén como a súa propia inmediata. Direivos máis, incluso a xente coa que falo eu sabenme dicir todas as pedras de Corrubedo, todo polo sur chegan incluso ata as cíes, as sías, como din eles. Entón, isto forma parte do corpus. Iso sí, se eu fago a talasonimia da Illa da Arousa e poño os nomes da Illa de Rúa, que para a xente da Arousa, para os mariñeiros, é un lugar moi frecuentado, eu vou a dicir sempre que é feito desde a perspectiva da xente da Arousa, pero vou nos a poñer porque o meu acoutamento xeográfico excede os lindes do concello da illa. Outra cousa que hai que ter en conta na talasonimia, que xa saiu aquí, é que hai unha fenda entre tradición escrita e oral. Imos atopar uns nomes en uso nas comunidades mariñeiras e outros na cartografía. Non sempre ocorre así, pero hai bastantes casos. Por exemplo, no norte da Arousa, un lugar de marisqueo coñecido é a Lampa, e nas cartas ven como Baixo Ter, desde que no século XIX embarrancou un vapor que iba para o porto de Vilagarcía, chamábase Ter, e esos baixos xa se bautizaron con ese nome. O caso do arquipélago dos Guidoiros é bastante curioso, porque sabedes que é un conxunto de insuas que están ali a carón da Illa da Arousa, vale? Despois ensinovos un mapa, teño aquí, a ver, sí, estos son o arquipélago dos Guidoiros. Entón, na cartografía escrita ven sempre os nomes Guidoiro Areoso e Guidoiro Pedregoso. Na fala local non lle chamamos así, para nós este é o Areoso
este é Guidoiros, ademais non leva artigo, e logo está o Corbeiro. Non utilizamos o nome composto Guidoiro Areoso, Guidoiro Pedregoso, esta é a nosa nomenclatura. Entón, atopamos unha diversidade de nomenclatura e hai que optar por unha ou por outra. Eu, persoalmente, doulle prioridade a que está en uso nas comunidades orais. Vale, aínda que tamén explico cal é os nomes que se utilizan nas cartas. Outra característica da talasonimia, que non é exclusiva dos nomes do mar, tamén pasa en terra, é que os nomes cambian. Especialmente na Arousa, que temos 75 praias, algunhas pequeniñas, temos praias que non teñen o nome fixado. Hai algunhas moi coñecidas, nomes moi populares, con un nome moi fixado, moi estable, que todo o mundo coñece, pero hai outras que non. Pois uns din que é a praia de Milhomes, despois nos cadernos de marcas é a praiña de Juan da Carrana, e así con moitas praias. Despois tamén é habitual que certas circunstancias lle muden o nome á praia. Por exemplo, a Praia do Peixe, que coñecemos agora na Arousa como Praia do Peixe, este nome é dos anos 60 ou 70, cando varou ali un cetáceo e xa quedou como Praia do Peixe. Outra praia que lle chaman Sualaxe, por exemplo, porque está preposición baixo, laxe, unha pedra plana, está baixo unha pedra moi grande. Outros veciños chaman a Laxe das Pombas, porque ali hai unha especie de regato, había, agora está seco, no que bebían as pombas, pero se miramos a documentación histórica, chamase a Praia dos Correjadoira. É dicir, na diacronía os nomes cambian, pero na sincronía, no tempo actual, tamén vamos a topar que teñen nomes diferentes, incluso dentro das mesmas comunidades. Entón, isto tamén obriga no traballo de campo a facer escollas, vale? E a dar explicacións, e a decidir tamén se unha norma ou se unha forma debe ser fixada ou debe ser priorizada sobre outras. Outra cousa moi importante que hai que ter en conta é que a talasonimia ten xenéricos específicos. Por xenérico entendo o seguinte: no nome composto dun topónimo, por exemplo, Monte da Bousa, o xenérico é o monte porque denomina todos os elementos xeográficos desa clase, montes, e da Bousa é o específico que concreta de que monte estou falando. Pois no mar hai xenéricos específicos que convén dominar no traballo de campo para facer as preguntas adecuadas, vale? Por exemplo, Abra é unha baía na talasonimia tradicional e, curiosamente, aínda non atopei ningún mapa nin ningunha carta na que veña anotada a palabra Abra. Vamos a topar baía, golfo, fondeadero, pero non ven Abra. Punta, cabo, é unha rareza, non sei se o mellor é unha cuestión de tamaño, pero na microtalasonimia non aparece a palabra cabo. Cabo é o fin dun lugar, pero non é un saínte de terra no mar, son puntas ou puntais. Carreiros, vale, un paso estreito que permite, entre as pedras, que permite navegar unha dorna, unha chalana. Ese é un carreiro, e hai moitísimos carreiros en todos os lugares de pesca. Os mariñeiros coñecen carreiros. Entón, hai que coñecer os xenéricos específicos e ides encontrarvos con que destaca moito a serie da pedra, vale, con polo menos 30 ou 50 nomes relacionados coa pedra, ídelos a topar. Cada un fala dunhas características da pedra, a laxe plana, o con é máis redondeado, fálanos da visibilidade, o cuberto está no fondo do mar, nunca se ve, o petón sempre se ve, ou o meixón descobre a media marea. Hai que dominar os xenéricos específicos antes de lanzarse o traballo de campo, porque ademais existe variación dialectal. Vai haber uns que se repiten por toda Galicia, pero vai haber outros que utilizamos nas Rías Baixas no sur e outros que non se utilizan polo norte. Por exemplo, para nós a palabra con está presente en centos de microtopónimos, é unha palabra moi produtiva e coñecida. Na costa norte de Galicia, pois ao mellor non se coñece tanto. Xosé Lois Vilar fala de Alladas, un limpo polo sur de Galicia, unha zona de area limpa no mar, chaman Alladas. Nós non coñecemos esa palabra na Ría da Arousa, vale? Entón, hai variación dialectal nos xenéricos. Tamén é unha ciencia de precisión. Cada pedra ten o seu nome.
Como nun conxunto de pedras que, por exemplo, que se chama, unhas pedras chámanse o camallón. Vale, por certo, o nome metafórico, un camallón, pois cando cavas unha javia de millo ou do que sexa, un camallón é un monte de terra, pois esas pedras emerxen do mar como un camallón, talmente parece un camallón, este é o nome do camallón. Pois o camallón ten unhas laxes ao norte, temos o camallón, pero hai as laxes do norte do camallón, hai as laxes de sur do camallón, hai un cuberto mergullado que é o cuberto das laxes do camallón e hai un consiño solto que é o consiño do camallón. Vale, entón, hai unha diferenciación orográfica, vale? Dentro dun conxunto de pedras, cada unha ten o seu nome porque é importante identificalas, senón estos nomes son de cando non había instrumental de navegación, hai que saber ata onde chegan as pedras, onde acaban. Isto facíase mediante unha sonda, sondabas o fondo do mar, pero para non estar todo o día a sondar, anotaban, delimitaban todos estes accidentes e coñecían as beiradas hasta onde chegaban, poñíanlle nome, coñecíanos e controlaban a zona. Outra fórmula para identificar esas varias pedras é a distancia que están de terra. Esta é moi frecuente. O sinal de xesta de terra é de fora, o cuberto do raposo de terra é de fora, moi habitual, de terra de fora, e logo a posición relativa, vale, que pode ser unha posición expresada pois o condo medio ou mediante os elementos cardinais, a insoa de leste, de noroeste e de sur. Teño aquí unha foto. Isto é, visto desde Carreirón, o Jaliñeiro, vale? Outro nome que non é exclusivo tampouco da talasonimia do mar, normalmente son lugares elevados. Esta é insoa o Jaliñeiro. Actualmente explota marisqueiramente este lugar a Confradía de Cambados, nunca foi así, tamén os da Arousa andaban por aquí, compartímolo. Este é o faro da Lobeira de Cambados. Estas insoas son as insoas do Jaliñeiro, pois cada insoa vai ter o seu nome, a insoa de leste, aquí a insoa de sur, a insoa de noroeste e o con branco, vale, o con branco polos excrementos dos paxaros. E ides ver tamén que se lle preguntamos aos de Cambados, estas insoas para eles van a ter uns nomes diferentes. De feito, non sei a cal delas, non sei se é de sur, para eles é o Jaliñeiro pequeno. Entón, é unha ciencia de precisión a talasonimia e hai que recoller toda esta riqueza. Vale, estos son os exemplos. Aquí, por exemplo, marquei os carreiros para que vexades o que é un carreiro. Aquí hai este carreiro, o carreiro da Paljasa, o carreiriño, o camallón xa o vimos, isto xa o vimos. Unha vez que sabemos de que vai a talasonimia, que formas nos imos a topar, hai que coñecer o territorio estudado. O ideal realmente é ser nativo do lugar para estudar, para recoller a talasonimia, pero non sempre pode ser así, e máis non necesariamente se pode facer un mal traballo. Pódese facer un bo traballo de recolleita, de traballo de campo, non sendo nativo do lugar, pero o que hai que facer é documentarse e investigar o territorio estudado. Primeiro, compilar a cartografía, mapas, cartas náuticas, derroteiros. O bo é que todo isto xa case está todo en liña. Hai moitísima documentación, libros de derrota escaneados, cartas náuticas de distintas épocas, mapas de distintos tipos. Todo isto está en liña e unha vez que compilamos todo isto, podemos elaborar unha primeira lista de nomes. Vale, esa lista vai haber que contrastala coas fontes orais, vai haber nomes que non se recoñezan, nomes deturpados, nomes mal transcritos, pero é útil partir xa desta lista de nomes que despois iremos puindo. Vale, despois, hai que coñecer as características da fala do lugar no que imos traballar. Por exemplo, se é unha área seseante, é fundamental sabelo, porque o millor vai nos aparecer pedra cerrada ou pedra serrada e non imos ter forma de saber cal é a forma orixinal, porque neste composto pode ser explicada de forma motivada tanto a forma cerrada, o participio cerrada, como serrada. Os dous terían sentido. Vale, podemos atoparnos incluso con equívocos. Por exemplo, na Arousa hai un lugar de terra, aínda que terra e mar ali está todo moi próximo, que é Rosiña das Laxes, e que parece unha veciña. De feito, hai unha muller que lle chaman Rosa das Laxes, pero non é esta Rosiña das Laxes que xa está documentada do 19, non, estamos ante un derivado de Roza. Entón, este tipo de equívocos poden ser dar. O rotacismo tamén pode incluir, ou, por exemplo, nun caderno de mar
comarcas vin un cuberto que lle chaman ardora, sorprendeume moito porque non aparece en ningún lado máis, ninguén o coñece, e cheguei á conclusión, polo que me contou outro mariñeiro pola situación, que debe ser outro que si teño documentado que é as da ola. Entón, hai que saber as características fonéticas, dialectais, do territorio estudado. A geada tamén ten un impacto. O arquipélago de Guidoiros que vos ensinei, no 1909, ese talasónimo introduciuse na cartografía con J por influencia da geada. Os guidoiros, nos dicimos guidoiros, puxeron na cartografía con iota. Que ocorreu? Que despois, cando se galeguizou a cartografía, o mapa do Instituto Xeográfico Nacional do 1985, trasladouno como Xidoiros. Xidoiros é unha hipergaleguización, a forma é Guidoiros, vale? Pero, como se trasladou con iota, pois acabou dándose esta confusión. Hai que documentarse tamén sobre os localismos, xa estou falando disto, é da xerga mariñeira. Despois, é ben sabido que os nomes dos peixes, o nome das algas, presenta moitísima variación dialectal. En cada lugar ten un nome. Entón, hai que coñecer tamén cales son os nosos fitotopónimos e zootopónimos. Hai fontes para estudalo. Por exemplo, hai dúas guías de unha autora que se chama Ríos Panise, do 73, do 77 e do 83, un é de peixes e fauna e outro de flora, e recolleu prácticamente as formas de toda Galicia, moi útil. Por que? Porque nos vai nos a desfacer equívocos, malinterpretacións. Por exemplo, hai un cuberto que se chama As Vellas, pero As Vellas é un peixe moi parecido aos serráns, entón chamas As Vellas polo peixe. Hai outro que é As Porqueiras polo peixe roncón. Entón temos que saber os nomes dos peixes, o nome das algas e despois a xerga mariñeira. Por exemplo, na Arousa, os mariñeiros non din polo norte, din da ría. Pola ría do Jaliñeiro, pola ría o Peirán da ría, eles ao norte chaman de ría, e os seus talasónimos, moitos deles, talasónimos compostos, construense con esta expresión. Logo tamén hai outro tipo de xerga, por exemplo, a raposa é un aparello de pesca, é un aparello con ganchos que serve para botar ao mar e recuperar obxetos que caen no fondo. Ten uns ganchos e serve para recuperar obxetos. Se non o sabemos, se temos un cuberto que se chama raposa, podemos estar aí a especular se é que o cuberto mete medo ou o que sexa. Entón, é fundamental no estudo da talasonimia coñecer a etnografía mariñeira e coñecer os oficios e as artes de pesca que se desenvolven en cada lugar. Por que? Porque cada oficio vai a fixarse nunhas realidades. Eu, por exemplo, isto deime conta mentras facía o traballo de campo. Deime conta que me faltaban os talasónimos dos que andan ao camarón, porque eles os que sinalan son pozos, cantillis submarinos, o camarón refúxiase en pozos cando hai temporal, faltaban os topónimos dos que andan ao camarón, faltaban os topónimos das mulleres que andan ao marisqueo a pé. Eu andaba coa miña lista que parto eu da cartografía e estaba deixando fora moitas realidades. Entón, hai que saber cales son as artes de pesca e os oficios, porque van a fixarse en fenómenos diferentes, non? Pois o marisqueo a pé que anda na praia coa marea baixa vainos a falar de lombos, de balos, de pozas, de tousas, o que dicía do camarón os pozos, o xeito a sardiña faena no limpo, todos os que andan a pescar peixe da pedra vanse a fixar nos cubertos, nas touzas. Entón, hai que coñecer a etnografía mariñeira. As tousas de Conserrado, isto puxeno porque hai xente que me pregunta que son tousas, porque nos dicionarios non se recolle a acepción do mar, só unha acepción de terra, e as tousas son grupos de pedras que poden quedar cubertos ou non pola marea. Na Arousa temos tousas sempre visibles e outras que as cubro o mar. Estas parece de noite, pero era un día de moito temporal, pero facía moita seca e fui sacar a foto ás tousas de Conserrado porque eran importantes para as mariscadoras.
Entón, xa sabemos como é a talasonimia, xa sabemos como é o lugar que imos estudar e toca facer o máis interesante, que é seleccionar os informantes e falar coa xente, baixar ao terreo. Non vou a falar destas tres cousas, non sei se vou ben de tempo. 5 minutos? Vale. Selección de informantes. A miña experiencia é que canto máis vellos, mellor, sempre que conserven a lucidez, porque realmente para que accedesen a todo o caudal toponímico, xente que aprendera a navegar sen sistemas de navegación, eu estou atopando que teñen que ter de 70 anos en diante. Vale, este é Amador Rubio, o home máis vello da Arousa, esta xente tamén ten 90 anos. Entón, a idade dos informantes condiciona o traballo de campo, porque hai que cultivar a conversa sen presa. Hai que facer varios contactos, non é chegar a encher, soltar unha lista. Hai que manter o contacto en varios encontros nos que se van aclarando cousas. A parte, sempre hai algún mariñeiro novo que aprendeu a navegar con seus avós, cos pais, e que ten un coñecemento de talasonimia tradicional. É moi importante buscar en cada comunidade este perfil. Vale, o perfil da xente maior, saber no verán ou na primavera onde se reúnen ao sol, vas alí, falas co grupo, aparte, falar en grupo permite contrastar os topónimos, ver as distintas realizacións, asistir en directo á discusión de significados, pero unha persoa nova que domina as novas tecnoloxías vai aclarar moitas dúbidas que o mellor a xente maior non pode. Eu tiven a axuda deste perfil de mariñeiros aos que se pode acceder a través dos pósitos de pescadores. A min o contacto con José María foi a través da cofradía. Entón, vai a facilitar a cousa porque lle preguntas cousas por WhatsApp, rodean, che sitúan, che axudan a xeolocalizar. Entón, nos informantes hai que buscar un facilitador deste tipo. Vale, é moi importante ir ao lugar. Xa sabemos que moitas veces vendo os elementos xeográficos non se resolven topónimos escuros, porque ás veces os topónimos están dislocados ou teñen un uso metafórico, pero moitas veces sí. Entón, hai que facer un roteiro acompañado de guías locais e percorrer toda a costa e con xente que domine cada lugar, porque non todo o mundo coñece a costa da Arousa ao detalle. Hai mariñeiros que faenaban nun lugar e coñecen ese lugar, outros noutro lugar e coñecen outro. Pois buscar ese tipo de persoas e percorrer con eles a costa. Aquí quero insistir nunha cousa obvia, pero hai que procurar a marea baixa, vale? Porque se queremos ver pedras ten que ser con marea baixa. Este é o Portiño, xa vedes con marea chea, isto é o Puntal da Salga, isto é as cortellas porque pechan a entrada ao Portiño, e só se ve con marea baixa. Incluso vos diría, eu os roteiros fíxenos coincidindo coas grandes secas do ano. Sabedes que hai mareas vivas e que ao longo do ano hai unhas secas máis fortes que outras. Normalmente coinciden no entroido, en febreiro tamén as hai en setembro. Esas grandes secas son ideais para ver pedras. Segunda fonte, cadernos de marca, xa se falou aquí, son valiosísimos. Aquí hai moitísimos nomes que non están recollidos en ningún lado. É un auténtico xénero discursivo propio do mundo mariñeiro. Eu conseguín 4 cadernos e non é fácil, antes non os compartían, porque claro, estás revelando o lugar no que ti pescas. Non, entón non vas a quedar sen peixe. E agora, pois, algúns mariñeiros senten pudor, ou mellor ou pola ortografía, ou pola caligrafía. Entón, hai que convencelos para que nos deixen os cadernos de marcas, pero son valiosísimos. Imos atopar moitos nomes que se repiten, claro, aparte a fórmula na que se marca as enfilacións está estandarizada, por iso digo que é un xénero discursivo, pero hai que ter cuidado tamén porque os cadernos tamén teñen moito da creatividade persoal do mariñeiro. Entón, imos atopar talasónimos de coñecemento xeral e outros que son de uso persoal ou familiar. Eu que sei, pois o cuberto de Ramón Achepa ou de Facundo ou de Valentín, hai que mirar se é un nome que creou o mariñeiro porque coñece a esos mariñeiros, realmente non ten tradición ou se é un nome compartido, vale? A única cousa que digo que hai que ter cuidado porque o mariñeiro tamén descobre lugares e bautízaos, non?
Unha vez que temos todos estes datos hai que elaborar mapas, isto sí que é moi traballoso, realmente isto debería ser un traballo que viñera de unha institución, que viñera desde arriba cun grande proxecto de recollida de nomes de toda a costa e xeolocalización. Que podemos facer a nivel persoal máis pequeno? Pois ortofotos do Instituto Xeográfico Nacional ou de Google Earth e xeolocalizar os topónimos que temos, vale? Pois isto son cousas que fixen eu, tamén teño aquí, non sei se vale a pena ensinalo, verdad? Unha xeolocalización que fixen, vale? A ver se carga rápido. Ui, a ver. Así, vamos a ver. Aquí nestos mapas vamos a poñer, por exemplo, zonas do mar que non están rexistradas, vale? Isto é Vilanova, esta Illa de Arousa, por exemplo, só fixándonos nas zonas do mar, a Travesa, aquí teño a Abra, que non aparece en ningún mapa, Abra de Arousa, Abra do Petón, porque hai un petón no medio, o verde cheo de cubertos, vale? Pois estos son algúns dos traballos que se poden facer cos mapas. Creo que me acaba o tempo. Hai que buscar outros colectivos creadores de talasónimos, non só é xente do mar, a infancia tamén crea talasónimos. Por exemplo, na Arousa, en moitos lugares hai cons chamados chumbadeiros. O con de referencia, cando estabas aprendendo a nadar, que pois pola forma, pola situación, polo calado, no que se xuntaban os nenos e nenas a pasar a tarde do verán. Hai chumbaderos tamén castelanizado, bueno, só o sufixo. Estes tamén son talasónimos que hai que recoller. Esta é unha foto das Rubas, unha praia que agora perdeu moita area, xa non é unha praia frecuentada, pero nos anos 50 viña pois todo o roeiro, a xente do monte, e aquí hai establecida unha gradación segundo a habilidade a nado dos rapaces. Entón, estabas aprendendo a nadar e quedabas aquí no chumbadero. Xa, cando nadabas un pouco millor, o condo queimacasas. O queimacasas é un cangrexo das pedras negro. Xa para os que tiñan máis resistencia, xa podías nadar ao condo das Rubas, e xa o condo naval xa era para nadadores avanzados. Entón, nese contacto coa xente maior, a xente maior tamén foi nova. Hai que preguntarlle por eses nomes da infancia. Outro nome que atopei é o conde María Amanta. María Amanta é un personaxe mitolóxico do mar que tamén é bastante descoñecido e que é un personaxe co que se asustaba os nenos para que non foran á praia, que che vai a levar María Amanta. María Amanta levaba os nenos e non aparecían máis. Entón, hai outros creadores, aparte dos mariñeiros. Non me dá tempo a seguir, non? Vale. Agora falaría das motivacións das distintas pedras, vale? Pero isto estará recollido logo na comunicación da ata do Congreso e se alguén lle interesa, pois estará ali publicada. Perdón por ir tan rápido, quería dicir moitas cousas.